Vou vos contar a historia das lavandeiras do río Sil. Son seres mitolóxicos que habitan no fondo do río. Pois ben, contan os vellos que na zona de Quiroga había hai moitos anos unha rapaza que vivía no castelo de seu pai, don Pedro de Quiroga. Unha rapaza que non era lá moi feliz porque vivía apresada polas normas de disciplina tan ríxidas e estrictas do seu pai. Ben, esta rapaza aproveitaba os momentos que podía escapar para vestirse de aldeana e ir por aí de festa, de troula, a falar ca xente como unha rapaza máis, como unha rapaza calquera. Ben, certo día atopouse con un rapaz de camiño. Polo camiño de volta para casa atopouse con un rapaz que viña, sei que de cazar corzos, cunha besta ao lombo. O rapaz era moi guapo, a rapaza tamén, todo hai que dicilo. E entre eles, pois, xurdiu a chispa do amor. A xuventud, que é así. El díxolle que era vasalo do castelo de Castro de Caldelas e ela tivolle que mentir e díxolle que era criada de servir no castelo de don Pedro de Quiroga. E así fixeron. Así seguíanse vendo un día tras outro, ata que un día uns criados de don Pedro de Quiroga foronlle co conto ao seu pai para dicirlle que a súa filla estaba en tratos amorosos cun home de Castro Caldelas. Nunca tal fixera. Alá seu pai chamou a filla, nena, ven pa cá. Contáronme isto. A filla non lle quedou máis remedio que dicir que sí. E acougar co que seu pai lle impuxo, que era que non o vira máis. Isto foi o que lle dixo ao pai, pero despois a escondidas utilizaban un pasadizo subterráneo que iba do castelo de Castro de Caldelas ao castelo de Quiroga e ali era onde tiñan os seus encontros amorosos. Moi ben. E así estiveron días e días e días e meses, ata que un día uns criados de don Pedro de Quiroga observaron os dous mozos meterse dentro do pasadizo e foronlle co conto ao pai. O pai tomou unha determinación moi clara: pechar os dous accesos do pasadizo e deixalos ali, pechados para sempre. E así fixeron. Pecharon unha porta, pecharon a outra porta, e ali quedaron os dous amantes, debaixo do río Sil, amándose. E conta a tradición que acabaron sendo os proxenitores das lavandeiras do río Sil. Estes seres que lavaban e pulían as pepitas de ouro que o río Sil depositaba no seu fondo.